O Concello de Boiro propón desenvolver o proxecto en clave de educación ao longo do curso escolar. Con este proxecto busca responder ás demandas dos centros en diferentes aspectos, como a igualdade de xénero ou a saúde mental. O alcalde de Boiro, José Ramón Romero, e a concedera de Educación do Municipio, María Uteiral, visitaron hoxe as instalacións do CEIP Escarabote. Neste escenario deron a coñecer o proxecto integral de educación que quer desenvolver o Concello de Boiro, o proxecto en clave que se debaterá maña no pleno. E vai adicado a todos os centros educativos a, para a rapazada e a de, do, noso, do noso povo. O proxecto en clave ten tres bloques fundamentais, que un é igualdade e feminismo, Outro é eh medio ambiente e outro é eh educación, educación, nutrición e sanidade. Eh, eh traballamos o ano pasado por primeira vez eh con este proxecto, funcionou moi ben en todos os cursos, fixemos varios proxectos e eh, eh xene bucodental, eh teatro eh, eh traballaron a expresión por medio do teatro este ano buscan ampliar o proxecto con oftalmoloxía, traballando de forma conxunta coa Universidade de Santiago de Compostela. Cada centro ten diferentes proxectos adecuándose ao nivel educativo de cada un e as demandas do IES e ICEIPS. Tamén aproveitaron a visita para coñecer de primeira man as melloras que se efectuaron no CEI Pescaraboté. As obras que se llevaron a cabo foi, por un lado, el pintado de lo que serían todas as fachadas, bien habilitar espacios para que los niños puedan jugar de forma lúdica y despois, tamén a mellora en los cuartos de baños de toda a etapa infantil, ya que non estaban adecuados a las características psicovolutivas del alumnado. O alcalde do municipio destacou a coordinación entre os centros e o goberno local, o que permite mellorar de forma eficaz as demandas de cada centro. Se fixo un esforzo económico moi grande, concretamente neste colexo se pavimentou sobre 300 metros cuadrados ca a creación de Beira Rúas para tamén salvar o tema de accesos universales. E, e, bueno, temos tamén pendientes que vai a aprobación tamén este, este xoves ao pleno, a adecuación dun camiño que, que, que se vai a decentar que esperemos que se aprobe naturalmente pola Corporación Municipal, dentro do centro urbano ata aquí, ata o colexo, un camiño que está en momento momentos en moi mal eh, eh, estado, un camiño eh, polo cal veñen a, hacia o colexo moitos pais cos, cos, cos nenos. Esta actuación e a mellora da súa iluminación contarán cun importe de 13.369 euros, que se unirá ao investimento de 65.000 euros do plan en clave.